Que tal, como están? Benvidos. Como saben, dende principios de temporada, cada 15 días, falamos aquí en Correo Televisión cos representantes políticos de Santiago, imos falando cos voceiros da oposición e con representantes do goberno local. Pois ben, a partir de agora tamén, cada 15 días, estaremos todos reunidos aquí nesta mesa do Faladoiro para facer un debate, para poñer en común os temas dos que falamos, da actualidade municipal de Santiago. Como decía, poñerémolos en común nesta mesa, así que hoxe estreámonos con este Faladoiro. Vou presentar xa os nosos convidados, coñecidos, como dicimos, por todos vostedes. Comezo por María Rozas, ven en representación do Goberno de Compostela Aberta, ela é concelleira de Economía e Facenda. María, benvida, moi boas. Moi boas. Acompáñanos tamén aquí a miña esquerda, teño a Agustín Hernández, voceiro do Partido Popular en Santiago, tamén un habitual dos nosos programas. Agustín, benvido, moi boas. Boas. Acompáñanos ademais por parte do BNG o seu voceiro en Compostela, Rubén Cela. Rubén, benvido unha vez máis, moi boas. Moi boas. E quédanos por presentar Paco Reyes, voceiro do PSOE en Santiago e tamén habitual das nosas entrevistas normalmente. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas. Pois como decimos, todos reunidos aquí hoxe, agardo que se porten ben comigo neste primeiro faladoiro que facemos aquí todos xuntos, despois de vernos todas as semanas prácticamente. Imos comezar por un tema que é un tema delicado xa de por sí, porque falamos das persoas sen teito, as persoas que están a vivir nas rúas do casco vello compostelán. Levamos moitos días falando deste problema e, como eu digo, é un problema delicado, porque estamos a falar de persoas con certos problemas que por circunstancias da súa vida se viron obrigados a ter esta vida na rúa e, por outro lado, estamos a falar de conductas que a veces non son as máis apropiadas e que afectan á convivencia cos comerciantes e cos veciños da zona. A valedora do pobo deu un toque de atención ao goberno pedíndolle máis acción. A oposición tamén está a ser bastante crítica neste aspecto, pide que o goberno reaccione. Así que vou comezar por darlle a palabra a María Rozas por parte de Compostela Aberta para que nos explique cales son esas accións que ten levado a cabo o goberno municipal, e a raíz destas explicacións de María, pois comezaremos a falar sobre esta situación, sobre este problema. Ten vostede a palabra, polo tanto, María. Moitas gracias. Pois o Goberno, Compostela Aberta, o que opinamos é que existe un drama social detrás deste problema, que hai un problema psicosocial e que así ten que ser abordado, non? Un problema que, bueno, non é novo, é un problema que lamentablemente leva moitos anos na cidade. Que fixemos? Que fixemos ata o momento? Pois o abordamos de diferentes formas, o abordamos con acordos e convenios con entidades de acción social con recoñecido prestixio, como pode ser Cruz Vermella e FEACES, que dende o mes de novembro teñen pois equipos de rúa compostos por unhas 12 persoas que prestan unha serie de servicios ás persoas sen teito, non? Dende servicios psicolóxicos, asesoramento, bueno, servicios, en fin, dunha competencia cun tinte máis social, non? A parte desto, tamén dende o mes de novembro estáse a pagar o aloxamento en pensións a unha media de 8 ou 13 persoas. E, ademais, tamén, por primeira vez, no Concello de Santiago estamos a traballar nese piloto que xa presentamos e comentamos en diferentes reunións cos medios de comunicación, ese piloto de pisos de saída, non? Onde as persoas sen teito se podan aloxar. Ademais da parte social, entendendo que isto será un problema de convivencia co tecido asociativo, cos veciños do casco vello, ademais de eso, pois se reforzou as medidas de seguridade, reforzouse a policía local e reforzáronse tamén as medidas de limpeza, non? Así mesmo, fixemos diferentes requerimentos á Xunta. Recordemos que a maioría das competencias en políticas sociais pois son competencias autonómicas, son competencias da Xunta, así que fixemos varios requerimentos relacionados con dúas cuestións que creemos que son principais e que son moi importantes para que en Santiago podamos afrontar este problema dunha forma integral. Unha delas é que o albergue son 23, onde hai moita demanda, se aumente o número de prazas que ten este albergue, xa que espazo
pois ten, non? Existe moita demanda. E a segunda petición que lle facemos á Xunta é que establezca pois un centro 24 horas onde estas persoas podan ir como existen pois noutras cidades, non? Estas son as dúas peticións que lle fixemos á Xunta relacionadas ca Xunteito. Pois despois de coñecer estas explicacións por parte do Goberno, esas accións que ten levado a cabo Compostela Aberta, o certo, como dicía antes, é que a oposición non acaba de estar conforme con esta posición que se toma dende o Executivo local. Por levar un pouco de orde, voulle dar a palabra en primeiro lugar a Agustín Hernández. Por que vostedes non están aínda convencidos desas accións? Non estamos de acordo á vista do resultado. Non é sorprendente que a responsable, a voceira de Compostela Aberta, pois faga alusión a que é un problema vello, non tivo a intensidade que ten nestes momentos antes, eso é evidente, calquera que pase o casco histórico, a degradación do casco histórico, non solamente nesa cuestión desas persoas que é certo que pois son a mostra dun problema de convivencia e de un drama social, pero o goberno pois non fai nada, bota as culpas á Xunta, parece que non recoñece as súas propias competencias, din que non é novo cando, insisto, a intensidade é moitísimo maior agora que fai un ano, 2 anos ou 3 anos, din que, bueno, que está a incrementar as medidas de control de seguridade, pois circunstancias que aconteceron no pasado non tiveron lugar en anos anteriores, e, polo tanto, o resultado é altamente negativo, é unha proba do que é este goberno. Tenta atopar culpables fora do seu ámbito competencial, agora é curioso, a colaboración imprescindible que nos defendíamos coas entidades sociais é ferramenta imprescindible para as políticas sociais do goberno de Compostela Aberta, cando o Partido Popular buscaba a colaboración de Cruz Vermella, do albergue Xoán 23, de Cáritas, o que facíamos era caridade. Teño escoitado o señor portavoz do BNG, o señor portavoz do PSDG, a señora portavoz de Compostela Aberta, non a teño escoitado antes, posto que non estaba no goberno, pero era unha crítica constante ao Partido Popular. Agora, Compostela Aberta non, Compostela Aberta din que colabora con estas entidades que son unha peza fundamental. Claro que son unha peza fundamental. Claro que hai que identificar o problema. Claro que hai que falar con esas persoas. Claro que hai que mobilizar os servizos sociais do Concello, pero gustaríame coñecer que é o que fixo o goberno, aparte dese postureo, dese decir que teñen requerido a Xunta de Galicia, o que teñen feito os señores de Compostela Aberta, e faltar o respecto aos representantes lexítimos dos comerciantes do casco histórico dicindo que son parafascistas, ou dicindo que nós pretendíamos, ou a señora valedora do pobo que actúa con sectarismo contra o goberno de Compostela Aberta. Eu tiven competencias no ámbito das expropiacións da Xunta de Galicia e tiven que escoitar moitas críticas do Valedor do Pobo daquela e dos responsables da oficina do Valedor do Pobo respecto do retraso do pago das expropiacións. Era a miña obriga pagar as expropiacións, non tiñamos cartos e, lóxicamente, o responsable como conselleiro era eu. Aquí o responsable do mantemento, do ornato, da situación das persoas da cidade é, en primeiro lugar, o alcalde. E o alcalde ten que actuar, o goberno ten que actuar, os servizos sociais do Concello teñen que actuar. Creo que estas persoas amosaron unha capacidade de reflexión ao respecto da súa situación pois en risco de exclusión, que todo o mundo comprobou nesa entrevista nos medios de comunicación, e, por tanto, hai que facer un esforzo, hai que traballar e non botar balóns fora, que é o que fai habitualmente o goberno de Compostela Aberta. Pois aludidos tanto o goberno como os grupos da oposición, eu vía por aquí algún sorriso. Paco Reyes, ten a palabra. Bueno, pois o certo é que atopámonos diante dunha situación que é francamente grave, porque a situación do Xunteito, non, que tanto están enchendo algunhas páxinas dos diarios, simplemente a verdade é que a punta do iceberg dun drama social nesta cidade. Un drama social que todo o que hai por detrás diso é a pobreza silente. Vale? Pobreza que non se coñece, que non se dá a coñecer, que non berra. Son as 22.000 persoas en risco de exclusión social, son as 4.000 persoas en situación de extrema pobreza. O que sí é certo é que estas persoas, ao menos moitas delas, pois atopanse nunha situación de enfermidade. Son enfermos. E son enfermos e tamén son cidadáns que teñen os seus dereitos. Digo que son enfermos porque algún deles mesmo ten recoñecido públicamente diante dos medios e ten pedido axuda.
Por lo tanto, iso que teñen que facer os poderes públicos, neste caso, na parte que lle toca, obviamente, polas súas competencias, o Concello de Santiago de Compostela, que tamén ten competencias en área social. O que hai que preguntarse é unha cousa: o que fixo ata o de agora o Goberno de Compostela Aberta, tiñan que facelo? A nosa opinión é que sí. Fixeron todo o que tiñan que facer? Home, a evidencia di que non. A evidencia di que non, porque falan de unha serie de cuestións como os equipos da rúa. A mí o que me gustaría sería ter acceso ben a cales son todas as actuacións que fixeron e todos os contactos que fixeron estes equipos de rúa e cantos equipos de rúa verdadeiramente están funcionando neste momento. Segundo, home, falan dun apoio psicolóxico. Home, a min gustaría saber ata onde chegou, porque claro, hai 2 semanas o propio Colexio de Psicólogos de Galicia decía que eles ofertaban os seus servizos e o seu apoio. Por lo tanto, parece ser que non se chamou a todas as portas, polo menos o Colexio de Psicólogos non se chamou no seu momento. Por lo tanto, estamos nunha situación na que é evidente que non se resolveu o problema, é evidente que hai tamén un problema de convivencia asociado, lóxicamente, á enfermidade destas persoas. Non podemos esquecer que unha enfermidade asociada a condutas aditivas que requeren un tratamento. Un tratamento, polo tanto, o primeiro que hai que facer é facer a chega dos servicios sociais. O que hai que facer é, nalgúns casos, probablemente, o internamento destas persoas para que podan seguir unha pauta terapéutica, e se estas persoas, pola súa propia enfermedade, non lles permite manterse nesas institucións, pois probablemente o que hai que facer é levar o tema dende servicios sociais cara a Fiscalía, avaliar a posibilidade dunha tutela judicial e, polo tanto, dun ingreso involuntario, pero non soamente o ingreso involuntario, senón probablemente a permanenza nas institucións para o seu tratamento médico ata a alta médica. Se non estamos diante desta situación, se non estamos diante dun problema médico, se non estamos diante da necesidade dunha tutela judicial, entón o que podemos estar diante dun problema puro de convivencia e, polo tanto, ten que actuar, obviamente, pois a aplicación da normativa, a aplicación da lei. Nos sempre dixemos que o que hai que facer é que teñen que patrullar os policías municipais pola nosa cidade, porque o máis importante é previr, e precisamente a presenza da policía polas rúas, non facendo papeles, nin cobrándolle multas e sancións a xente, que hai máis cousas que facer nesta cidade que cobrar o tema dos vados, pois, polo tanto, o que teñe que facer é estar na rúa para amosar esa presenza e, por lo tanto, para que a xente sinta esa tranquilidade. Iso é o que hai que facer. Por lo tanto, o que se fixo, se tiña que facer, si, se fixo todo o que era necesario, a evidencia nos di que non. Dicía eu antes que vía sorrisos por aquí pola mesa, claro que non nos fai gracia o tema, senón era por esa maneira de expresarse. De Agustín Hernández, Rubén Cela, que pensan vostedes da situación? Bueno, eu o que creo é que se queremos falar disto sin demagoxia, non? O primeiro que hai que dicir é que certamente este é un problema que non é novo en Santiago, todos recordaremos con gobernos nos que estaba o Partido Socialista ou BNG, con gobernos do Partido Popular en épocas moi diferentes, pois problemas de similar natureza pois na Praza de Cervantes ou nas escaleras da Quintana ou noutras zonas da cidade. Eso é certo, pero non é menos certo que agora mesmo temos un problema que está intensificado ou agravado nunha zona moi concreta que é o entorno da Praza do Toural, non? Eu creo que pode existir coincidencia, máis ou menos, en que este é un problema que non se pode abordar exclusivamente desde unha perspectiva policial, non? Precisamente polo tipoloxía de persoas das que estamos a falar, non? Antes falamos que, por norma xeral, é xente con un gran desarraigo social, con problemas de dependencias de alcoholismo ou toxicómanos, politoxicómanos en moitas ocasións, e despois incluso xente que rexeita voluntariamente calquera alternativa, non? Hai que pensar, a min comentábame, por exemplo, no albergue Xoán 23, como moitas desas persoas non queren ir, porque se vas ao albergue Xoán 23 é obrigatorio ducharse, e hai xente que non quere ducharse, porque no albergue Xoán 23 non podes fumar, non podes beber, non podes entrar con un can, e porque hai xente que leva moitísimos anos dormindo na rúa que non acepta unhas mínimas normas de convivencia. Por lo tanto, unha saída tradicional de ofrecerlle unha praza nun albergue, nun hostal ou incluso unha residencia de outro tipo, con determinado tipo de persoas tampouco é válida, non? Por lo tanto, creo que non se solventa só pola vía represiva, pero que cando non abonda ca vía social, pois o que non pode haber é un non como resposta permanente, non? Porque a
facía a concelleira un relatorio de actividades impulsadas polo goberno, pero o certo é que para un comerciante, para un veciño ou veciña do Toural, pois de pouco lle valen esas explicacións, non? A mí un comerciante outro día decíame que estaba farto de recoller excrementos na porta do seu comercio. Eso non ten por que facelo ninguén, non? Ou case a comercios que che din que están perdendo clientela porque hai persoas que non queren pasar por esa zona, non? Entón é evidente que existe un problema, é evidente que as solucións que se están dando non solucionan ese problema. Entón, eu creo que o que hai que intensificar é as actuacións desde todos os ámbitos, non? A policial, como comentaba Paco, sobre todo na vertente preventiva e disuasoria, a dos traballadores e traballadoras sociais e tamén a xudicial, non? Porque coincido tamén co que comentaba Paco, que en determinados casos creo que certamente son merecentes de, polo menos, estudar, analizar a tutela xudicial, non? Porque eu creo que hai casos que manifestamente así o piden, non? E por último, con respecto a algo que comentaba antes a Agustín, non? É certo que o BNG foi especialmente crítico con algunhas das posicións mantidas co Partido Popular a respecto de política social, non? Non sempre aplaudimos que se puderan ampliar as axudas directas a colectivos sociais que cumplen unha función en Santiago absolutamente incuestionable, non? Con independencia de creencias religiosas ou con independencia de outro tipo de criterio que poda manter cada quen, non? Para mí é incuestionable o papel que ten o Albergue Xoán 23, incuestionable o papel que ten Cáritas, incuestionable o papel dos bancos de alimentos, bueno, é absolutamente indiscutible, non? E, por lo tanto, pareceme moi positivo que as administracións colaboren, non? E busquen puntos de encontro co activismo e co terceiro sector. Agora ben, unha cousa é colaborar, coordinar, e outra é abdicar das responsabilidades que como administracións temos, non? Comentaba antes María que traballaba na ampliación do Albergue Xoán 23. Home, está ben, o ideal sería traballar cara que Santiago, que é a capital de Galiza, pudera ter un albergue público, non? Porque, como digo, a actuación que fan neste caso a comunidade franciscana é absolutamente intachable. Se non houbera xente como eles, agora mesmo teríamos un auténtico crack social, non en Santiago, sino no conxunto do país. Agora ben, unha sociedade non pode depender exclusivamente de que haxa entidades que teñan a vontade de botar unha man, non? Sino que un goberno serio ten que garantir un acceso mínimo e a unha calidade de vida e a unha dignidade vital a todas as persoas, non? E, por tanto, ten que garantir eses recursos. Eu creo que tanto centros de día como albergues, como outro tipo de atencións, son básicas que se garanten ca administración, sempre en colaboración, en coordinación con outras entidades que fan ese traballo de rúa e, como digo, un traballo inxente e absolutamente impagable, non? Pois, María, supoño que Sí. moitas cousas que decir con respecto a estas visións que acabamos de escoitar. 3 apuntes solo, xa sabes que, bueno, son bastante breve normalmente. Comparto, por suposto, que existe un problema, xa o dixen na primeira intervención, non? É que o problema social será un problema de convivencia e que hai que continuar traballando nesto para procurar unha solución que sexa unha solución para todos, para estas persoas que están en risco, bueno, que están en exclusión social, para as persoas, comerciantes, etcétera, que viven no casco vello, non? Mais insisto que tamén non se pode, xa o dixo Rubén, non se pode facer demagoxia con isto e, sobre todo, non se pode vivir na desmemoria, porque a hemeroteca a temos aí. A hemeroteca é moi fácil ir a buscala agora hoxe en día a través de internet, non? O voceiro do Partido Popular di que é un problema novo, o voceiro do Partido Popular dixo que polo menos está intensificado en comparación con anos anteriores. É novo a que intensificouse, bueno, é diferente, intensificouse antes de vir a tertulia hoxe, 10 meses. tiven a ben, mirar en internet, que hai un montón de información, e buscar a historia, ademais traer aquí a documentación desa historia, non? Hai diferentes noticias, hai unha noticia do 2013 onde se fala de 200 persoas sen teito en Santiago. Agora mesmo os números están en 100 e algo, a pesar de que a crise é maior, entón é normal que haxa máis persoas sen teito, non? Mas tamén buscando na hemeroteca hai unhas declaracións que no seu momento fixo o concelleiro do Partido Popular de Seguridade, que me parecen unhas declaracións acaídas, que é unha mágoa que non sexan as que hoxe fai a oposición neste sentido, non? E vou lelas literalmente. Decía que había que ter en conta que esas persoas, é dicir, as persoas sen teito son persoas cidadáns e que teñen dereito a estar ali mentras non incumpran a lei.
É unha mágoa que hoxe non se faga ese tipo de valoración, que se insista máis nun tema de orde público ou de seguridade, cando continúa un drama social e cando a realidade é que o Concello está apostando pola política social e a demostración é que o orzamento do 2016 ten un 35% máis de orzamento en políticas sociais que o orzamento do ano anterior, non? Simplemente eso, non me vou alongar nada máis. Pois Agustín vai contestar. Por puntualizar, en primeiro lugar, que quede claro que Compostela Aberta ten un orzamento no ámbito social por baixo do propio compromiso electoral de Compostela Aberta. En segundo lugar, decir que o Goberno tenta trasladar este debate a unha cuestión de orden público, de seguridade cidadán, de ornato. Non é así. Nos, dende o primeiro momento, trasladamos ao Goberno no mes de decembro, nun pleno, que estamos ante un problema social. Pero aquí o que acontece é que o Goberno está nas mans de Compostela Aberta. E Compostela Aberta ten que resolver a situación da cidade. Non ten que mirar cara a outro lado, non ten que buscar elementos alleos ao Goberno para tentar atopar culpables dunha situación. É evidente que temos unha situación de deterioro da nosa cidade. Os que paseamos a cidade comprobamos día a día cuestións con persoas en risco de exclusión, cuestión de venda ambulante, etcétera, etcétera. É un deterioro continuo que podese comprobar día a día e, por tanto, o Goberno ten que actuar. E, obviamente, ten que actuar dentro do marco da normativa e, obviamente, ten que artellar as medidas que poida e que estean nas súas mans, servicios sociais e, por suposto, tamén cuestións en relación coa ocupación ilegal do dominio público da rúa que é de todos os santiagueses, de todos os composteláns. E, por tanto, ten que actuar co máximo respecto ás persoas, resolver un problema social e resolver un problema da cidade, porque está no Goberno, pero, bueno, parece que este Goberno é campeón mirando cara atrás, é campeón botando as culpas ao resto, pero non é capaz de resolver os problemas do día a día dos cidadáns. Quizáis prodúcese máis confrontación neste asunto entre Compostela Aberta e o PP, posto que son o Goberno actual e o Goberno anterior, pero é certo que PSOE e BNG tamén tiveron un goberno aquí en Santiago. Polo tanto, por que pensan, Paco Reyes, que agora quizáis ten máis visibilidade este problema? Eu non sei se hai máis persoas en teito, se non hai, se antes se fixo e eran mellor as cousas ou peor. O certo que si se está dando moita importancia, si ten moita visibilidade. Por que pensan vostedes que se dá esta situación? O primeiro é que, dende logo, un problema desta magnitude que é importante, que obviamente se ten afundido, obviamente, polo tema da crise económica, non se vai resolver cunha referencia ao que precisamente Compostela Aberta chama ou chamaba durante a campaña electoral a vella política. É dicir, isto non se vai resolver dicindo e ti máis. Iso é evidente. Co e ti máis non imos resolver nada. Por lo tanto, o que teñen que facer é abordar as diferentes cuestións. Non estou de acordo do tema do 35%, é certo que hai un incremento, non chega por os meus números ao 35%, pero en calqueira caso é que hai que facer máis cousas que simplemente plantexar cuestións no pleno e, polo tanto, falar de cuestións no pleno e non leválas adiante. Eu lembro que fará agora uns 6 meses presentou o Goberno unha proposta precisamente dun tema de pisos tutelados para evitar o tema dos albergues, que ademais eu lembro que era un proxecto coñecido en toda Europa, ademais en inglés, Housing First, eu lembro todo o mundo no pleno, pois tentando de pronunciar ben o de Housing First, mesmo eu lembro que preguntei con respecto a cal era o Housing First que quería facer aquí Compostela Aberta, se era o que se parecía a Finlandia, a Irlanda ou a Holanda, lembrarán ese debate os meus compañeiros e compañeira, se nos dixo mesmo que Finlandia demais e non volvemos a saber nada máis diso. Claro, isto é o que non pode pasar. Non pode ser simplemente un problema de fotos, non pode ser simplemente un problema de titulares. Con respecto ao tema da caridade, eu tamén teño que decir unha cousa, é dicir, o Partido Socialista nunca estivo de acordo precisamente con esa delegación de competencias e de responsabilidades que nos entendemos que son públicas no terceiro sector. No terceiro sector é un apoio, pero quen ten a responsabilidade é o sistema público e quen ten que ter a porta de entrada para o problema e, polo tanto, para buscar as diferentes solucións, fundamentalmente polas preventivas, que por onde hai que comenzar, teñen que ser os servicios sociais. Nos pensamos que a mellor solución non é precisamente
precisamente as subvencións, porque as subvencións o que fan as diferentes entidades con toda a boa voluntade e con todo o seu traballo é presentar os seus proxectos, os seus programas. Ten que ser o servizo público quen presente os programas que lle interesan, cos seus criterios, cos seus niveis de calidade e, polo tanto, concertar, como se ve, por exemplo, na sanidade. Concertar, ademais, pero con concurrencia competitiva, porque desa maneira ti tes a posibilidade de acadar e controlar a calidade do que ti precisas prestarlle a xente, insisto, dende a prevención, a asistencia cando é necesaria e a integración desas persoas, a inserción desas persoas. E iso, por exemplo, é a crítica que nos lle facemos a Compostela Aberta neste momento. É dicir, unha cousa é o incremento, que non chega ao 35%, pero unha cousa é o incremento, pero outra cousa é que están directamente copiando o modelo que teñen herdado neste caso o Partido Popular e que efectivamente nos criticamos porque temos outro concepto, pero que neste caso a Compostela Aberta segue exactamente os mesmos parámetros para abordar o problema social que seguía o Partido Popular. Nos entendemos que ise tamén é unha das cuestións que temos que abordar e que unha das consecuencias é o que estamos a vivir. Rubén? Sí, vamos a ver, seguindo un pouco co que comentaba antes, non? Si non queremos ser demagóxicos, o primeiro que hai que recoñecer todas, é que este é un problema de difícil solución, porque senón xa estaría solucionado, non? En calquera corporación, non? Entón, é un problema de difícil solución e é un problema que non é exclusivo de Santiago, que se reproduce con diferentes materializacións en todos os ámbitos urbanos de Galicia e do Estado español, posiblemente con bastante máis crudeza que en Compostela, non? Dito isto, que sexa un problema de difícil solución non é excusa para a inacción, non? Por que digo isto? Porque outro día, falando con un comerciante desa zona, unha persona que máis é unha persona de firmes conviccións sociais e unha persoa que desde logo é a antítesis dunha persona reaccionaria, decíame, mira Rubén, eu entendo perfectamente que é un problema social, entendo e compadézome da situación de algunha desas persoas, eu sei que hai persoas que son alcohólicas, eu sei que hai persoas que teñen problemas psiquiátricos de outro tipo, eu son plenamente consciente diso e fui moi paciente, entendo que teñen que actuar os servicios sociais e todo o que queiras. Ahora, pasan os meses e a min o único que me pasa é que se me reduce a clientela, que sigo tendo excrementos diante da porta, que hai xente viandantes os que lles insultan ou que teñen medo de pasar por aquí. Entón, eu respeto todo, intento ser especialmente cuidadoso, pero as institucións públicas, neste caso o Concello, o que me teñen que dar é unha resposta positiva de cara a solucionar o problema, non? Porque senón, bueno, ben, todos podemos coincidir en que é un drama social, pero a min, para a solución do meu problema concreto, ninguén me aporta nada, non? E falo dun comerciante, que son os máis afectados, pero poderíamos falar de veciños e de veciñas, e poderíamos falar tamén de viandantes, non? Hai que pensar, entre outras cousas, que está cerca os servicios incluso de Incolsa, que é un punto onde vai moita xente que nos visita a pedir referencias da cidade e demais, e onde se teñen producido problemas, non? Comentaba antes María, claro, evidentemente, afortunadamente, de momento, ainda que no paso que vamos xa veremos, non é delito estar na rúa, eso é evidente, non? E é algo que comenta sempre a policía local, non? Miren, nos mentras non se produza un delito, unha agresión, un roubo, ou non sei que, non podemos actuar, vale? Non é delito estar na rúa. Ahora, o que non está permitido tampouco é defecar no espacio público, non está permitido agredir física ou verbalmente a viandantes, non está permitido facer unha ocupación dun espazo público, neste caso semipúblico, non? Porque os baixos do Iago realmente un espazo privado, non? De xeito indefinido, etcétera, etcétera, non? Por lo tanto, eu creo que certamente ten que actuar fundamentalmente os servicios sociais, pero cando eso non chega, pois eu creo que tamén hai que tomar outro tipo de medidas na liña, sobre todo, de que actúe a Fiscalía nos casos onde realmente poda a Administración facer unha tutela de outro tipo, non? Porque cando hai persoas que non están dispostas a recibir axuda, ás veces ten que ser o conxunto da sociedade a través das súas institucións, neste caso, pois as institucións judiciais, que obriguen a esas persoas a autoaxudarse, non? Como decía Rubén, un problema complexo de difícil solución. Non sei se quere María apuntar unha última cuestión para
poder seguir falando de máis asuntos. Non era eu quen comentaba que non era delito estar nas rúas, senón eran as declaracións que fixo no seu sí. momento o voceiro do Partido Popular naquel momento. Pero Pero, non é quero dicir, delito, eran de as súas momento, palabras, non de é momento delito estar nas rúas. comparto. Hai un problema, está identificado, é un problema complexo, hai un goberno, 10 meses de goberno, e hai unha sensación, creo, unánime na cidade, que a situación está peor que fai 10 meses. Por lo tanto, pois o goberno debería facer unha reflexión ao respecto do que ten que facer na medida en que é o principal motor de resolver os problemas que acontecen na cidade, non? Pregunto eu, antes de pechar este tema, se habería posibilidade de chegar a un consenso entre todos para facer algo. Ou deixámoslo en que é cuestión só do goberno? Home, non, se o goberno fai algo, fai unha proposta e intelixente e proactiva, traslada digamos, cuestións etéreas ou non concretas, lóxicamente, se é positivo para a cidade, o apoio do Partido Popular vai estar en riba da mesa, como non podría ser en calquera cousa que vaya no sentido de favorecer a cidade, o seu desenvolvemento, a súa imaxe e a situación dos nosos veciños, faltaría máis. Por parte do PSOE, estarían dispostos a chegar a algún tipo de solución entre todos, non sei. Se Quen ten a responsabilidade de chegar a solución e de poñela en práctica é o goberno. Ata tal punto, ademais, este goberno, que eu lembro agora, pois o que foron o período previo ao pleno de de orzamentos, onde se nos dixo claramente que non desnaturalizáramos os orzamentos. É dicir, nos fixemos unas achegas de prácticamente 1 millón de euros máis para gasto social e a resposta foi: non me desnaturalicé desos orzamentos, déxame aprobar os meus orzamentos e non me poñas paus na roda. Por lo tanto, iso ten que valer cando un toma as decisións e cando as cousas non saen ben tamén. É dicir, un ten que asumir a responsabilidade do que non se pode facer, repartir as culpas, tentar de elevar soamente as fotografías. Por lo tanto, esa é a súa responsabilidade, a nosa responsabilidade é a fiscalización e garantir as políticas públicas e, polo tanto, nese tema de garantir as políticas públicas, nos claro que estamos dispostos a botar unha man. De feito, eu penso que, diante de todos os problemas que se teñen manifestado durante estes últimos 10 meses, o Partido Socialista sempre estivo poñendo en riba da mesa propostas que, ademais, son propostas que todo o mundo coñece, porque son as que nos plantexamos durante a campaña electoral. Van no noso programa e somos fieis a ese programa electoral e a quen confiou nel e nos deu o voto. Pois pechamos o tema con esta cuestión, se habería posibilidade de chegar a algún plan de acción conxunto. Posibilidade non sei, predisposición, desde logo, por parte do BNG, toda neste asunto e en calquera outro, non? Quero dicir, eu creo que o goberno está para gobernar, a oposición está para fiscalizar a acción dese goberno e tamén para propor en positivo, non? E para mellorar as cousas. Por lo tanto, non sempre que por parte do grupo de goberno se tendeu a man a poder aportar, a poder discutir, a poder consensuar, por parte do Bloque Nacionalista Galego sempre hubo a máxima predisposición e máxime nun asunto, pois eu creo que complexo e desde unha perspectiva social e de cidade, pois moi importante, non? Por lo tanto, predisposición, pois sempre vai haber para chegar a puntos de encontro. Por parte do goberno, despois de escoitar todas estas opinións? Por parte do goberno, por suposto, nós estamos abertos a calquer tipo de proposta da oposición, mas creo que despois destes minutos que levamos falando, o que quedou claro é que non hai ninguna solución doada ate este problema que é complexo, non? Se houbera algunha solución rápida, sinxela, gobernos anteriores de diferentes cores, do Partido Popular, o Bipartito, o Partido Socialista, BNG, pois xa houberan arranxado un problema que ademais non é único de Santiago, non? Mas creo que é un tema que está por riba de calquer cor política. Así que, por suposto, estamos abertos a calquer tipo de diálogo, proposta, e estou segura que chegaremos a acordos. Pois imos deixar este problema que existe coas persoas sen teito que están a vivir nas rúas do Casco Vello. Vemos que é un problema de difícil xestión, que suscita moitas críticas por parte da oposición e de diversos ámbitos da cidade. Imos seguir falando de xestión, neste caso, doutros problemas, noutros eidos, porque é certo que Compostela Aberta se atopou con certos conflitos ou con certas polémicas na xestión ordinaria. Falamos, por exemplo, na xestión dos comedores escolares, na adxudicación dese servizo despois de que renunciaran varias empresas a facerse con servizo dos comedores, como decimos.
Tamén se atopou con problemas coa cesión de Incolsa á empresa municipal de turismo, problemas coa banda de música, presentou a súa renuncia o director desta agrupación e tamén se cesou a dirección do refuxio de animais de Bando. Polo tanto, como decimos, moitos ámbitos. En esa xestión ordinaria, este goberno atopouse con esa controversia, con esa polémica. Dicía, vou falar antes de nada con Agustín Hernández porque nunha rolda de prensa o voceiro do PP dicía que Compostela Aberta vai de charco en charco. Bueno, sí, a verdade é que tema que toca, tema que estropea, é dicir, Incolsa, bueno, pois non sabemos se existe unha política turística, mas estamos na liña de que non existe política turística, cuestión grave nun sector vital para a nosa cidade, cesaron a xerente de Incolsa dunhas formas absolutamente injustificadas. Creo que nesta vida é bo dar unha saída digna a calquera persoa, podes discrepar, é un cargo de confianza, tes todo o dereito do mundo a buscar unha persoa diferente, pois cesan a xerente, ata o de agora que eu saiba non temos xerente. O refuxio de Bando xa é o colmo, en primeiro lugar, pois a través dunha proposta no pleno modifican o que é a representación das asociacións animalistas no refuxio para pois obter a maioría que, en caso contrario, non tería o goberno. No momento en que esas persoas se incorporan ao refuxio, proceden ao cese da responsable, un custe probablemente de alrededor dos 40.000 euros, unha porcentaxe moi importante do presuposto do refuxio, e, polo tanto, imos ter un problema con unha institución que non tiña problemas, que funcionaba correctamente. Moita xente creo que non coñecía nesta cidade a existencia do refuxio, con independencia das cuestións de orde de funcionamento. Era unha institución que funcionaba correctamente, agora temos xa un problema. E a partir diso, pois, lembro toda a historia dos comedores escolares, aínda estamos agardando a explicación ao respecto de por que o goberno paga 1,5 euros o que antes pagaba 0,62 euros, ese sobrecuste, o concelleiro non dixo nada, as irregularidades nas obras de carretas, ao menos 3 irregularidades, unha reiterada prórroga do contrato sin argumentos e sin justificación, sin determinar se o contratista tivo alguna responsabilidade nese retraso da obra. Pasou de 5 meses a un ano, aínda estamos agardando a apertura da rúa ao público, unha redacción e execución dun proxecto modificado sin ningún tipo de autorización. Por último, prescindir da petición de informe á Comisión Asesora de Patrimonio e a Patrimonio como tivera que facer calquera persoa no casco histórico. O Concello prescindiu dese trámite, agora está o Goberno aprobando extrajudicialmente as facturas desa actuación. Por tanto, pois non respetaron a normativa. Nos temos presentado un recurso respecto desa cuestión, e xa o colmo dos colmos é ante a situación lamentable da cidade, pois o goberno colleu o camiño máis rápido, adxudicou a través de emerxencia 440.000 euros, inaudito, é dicir, máis de 70 millóns de pesetas para arranxar mal os viais do Concello. Podería ter alguna xustificación se os arranxos pois foran previo informe técnico en todos e cada un dos arranxos, se os arranxos pois foran de acordo cunha planificación, cunha diagnose previa, se os arranxos foran de acordo cun proxecto técnico dicindo cal vai a ser o sistema, cal é a mellor forma de arranxar os viais do noso Concello, que é certo que están deteriorados, que é certo, e adiántome o que poida decir a concelleira, non é froito destes 10 meses, obviamente. Este deterioro da cidade non é froito dos derradeiros 4, 8 anos. Hai que analizar por que hai viais deste Concello con 10, 7, 5 anos que están nunha situación lamentable. Hai que facer ese diagnose, hai que buscar atopar os recursos necesarios para poder pois planificar correctamente os arranxos da cidade e non tirar polo camiño dedocrático que tanto utiliza este goberno, coller a primeira empresa que pasa polo noso lado, supoño, e encargar a esa empresa que faga, por certo, máis caro que os prezos do mercado ese arranxo mal feito. Insisto, o final da película é que o arranxo non é un arranxo pensando no futuro da cidade.
eso é o que acontece diariamente na cidade. Logo despois, os señores do goberno, por certo, en minoría, dirán que a culpa é do Partido Popular, da oposición, da Xunta, da Universidade ou dos veciños. A culpa nunca é do goberno, pero a realidade é que a cidade está mal xestionada, a cidade está nunha situación lamentable e este goberno, cousa que toca, cousa que estropea, ou cousa que toca, cousa que prorroga, porque tamén pois, o goberno caracterízase porque todos os contratos os prorroga, a pesares de que dixo que ia municipalizar todo o municipalizable, non, prorroga todo, o que toca o estropea, incolsa, refuxio de animais, comedores escolares, obras de emerxencia, carretas, etc. etc. Despois voulle dar a palabra a María, pero antes imos facer o percorrido, porque seguro que teñen máis cousas que apuntar Paco e Rubén. Apunto outra frase de Paco que case reproducía Agustín, eso dos contratos a dedo. Pero deixolle a vostede que o explique. Bueno, hai varias cousas non a plantexar durante estes 10 meses, non? A mí o primeiro que me sorprendeu con respecto, bueno, ao exercicio do dereito que pode ter un novo goberno a elixir os seus equipos directivos, pero que hai que ter un respeto á normativa xurídica, ao marco xurídico, aínda que teñas ese dereito. Tamén, por exemplo, o que me sorprendeu foi, no caso concreto de Incolsa e no caso do cese da xerente de Incolsa, é que o mesmo día, no mesmo acto no que se constitúe o novo Consello de Administración de Incolsa, ese mesmo día, nese mesmo acto, se pide o cese por falta de confianza. Home, non houbo tempo dabondo para poder justificar esa falta de confianza que require, obviamente, ordenamento xurídico. Eu refírome que xa hai sentenzas ao respecto. É dicir, non é simplemente porque é un cargo de alta dirección non directivo que che non meo agora e agora che ceso. Non é así. Por lo tanto, hai que justificalo. Claro, no mesmo momento que se constitúe o Consello de Administración, é difícil que teñas capacidade para facer ese xuizo. Claro, cando o refuxio de animais, por exemplo, tamén se cesa xerente e se pretende cesar por un despido disciplinario e os membros do padroado de refuxio de animais prácticamente botan a correr porque todos se daban de conta que se aprobaba iso e en ir a dar explicacións diante dun fiscal e dun xuiz, evidentemente iso vai para atrás, pero o que pasa é que se toma unha decisión nese sentido que efectivamente vai ter un coste de 40.000 euros, pois que prácticamente estamos a falar do 40% non? Do orzamento que ten precisamente o refuxio de animais. A todo isto, aínda non temos nin un modelo de turismo e de promoción turística para esta cidade, ao menos nós non o coñecemos, non sei se o teñen, pero non o coñecemos. Nin temos tampouco un modelo de refuxio de animais. Podería ser, por exemplo, queremos que sexa como o de Zaragoza, non sei, pero que non temos en riba da mesa. Polo tanto, a impresión que dá das veces é non teño proxecto, polo tanto, vou comprarlle as ideas a un xerente que poda contratar. Non se trata disso. Eu teño que ter un proxecto para a cidade, para os diferentes elementos, e despois buscarei o perfil das persoas que poden levar adiante ese proxecto. Ese é o tema. Tema de comedores. Bueno, comedores, escolas infantís, hora, grúa, centros socioculturais, transporte público. É dicir, efectivamente, eso lle teño que dar a razón a Agustín, é que se prorroga todo. Se prorroga todo. Polo tanto, e cando co tema dos comedores, que eu penso que é paradigmático do que non se ten que facer para unha xestión, cando o Partido Socialista plantexe e di, bueno, fagamos como se fixe co Concello de Ames, que está aquí o carón, é limítrofe, e polo tanto municipalicemos o servizo, a resposta do Concelleiro de Educación no muro do seu Facebook foi que ese era unha proposta franquista. Claro, non entendo moi ben cando iso foi a gran promesa de Compostela Aberta ao longo da campaña electoral. O mesmo acontece co tema da banda de música, é dicir, onde está o modelo para a banda de música? Porque claro, se o modelo é o que din, que imos facer as sustitucións e imos avanzar cara unha banda municipal amateur, cando dende 1910 é profesional de funcionarios, claro, se o que se quere empequeñecer esta cidade, co Partido Socialista non se vai contar. Iso dende logo. E, polo tanto, o tema das fuchancas. Claro, o trámite de emerxencia, eu podo entender o trámite de emerxencia, porque evidentemente neste momento hai que recoñecer que os viais da nosa cidade están nunha situación de emerxencia, é certo. É que hai accidentes que, ademais, existen informes da Policía Municipal que poideron dar lugar a mortes, é dicir, a perda de vidas. Polo tanto, podería estar justificado. O que pasa é que acontecen dúas cousas. O primeiro que ten que facer o goberno nese caso é
públicamente e formalmente recoñecer que esta cidade, a situación dos viais, está en situación de emerxencia catastrófica. É o primeiro que teñe que facer. Mire, temos a cidade en unha situación catastrófica. A partir de aí, imos tomar estas decisións. Pero por que chegamos a esa situación? Chegamos a esa situación porque cando se chega ao goberno non se lles ocurre, porque todo é un problema, efectivamente, que herdamos un rozamento que era do Partido Popular non nos permitía xestionar. Vou aceptalo, pero vostede pode presentar unha modificación orzamentaria, presentala ao pleno, ser aprobada en pleno e, polo tanto, facer un concurso en forma, tempo reglado, que sexa competitivo, de concorrencia competitiva e, polo tanto, teñamos efectivamente esa rebaixa polo menos do 20% que era o contrato que se tiña e non somente o 10%, porque ese 10% de máis que se está a pagar con respecto ao contrato en concorrencia competitiva sae do peto dos veciños e das veciñas desta cidade. Pois vais engordando a lista de críticas, Rubén. Sí, certamente, eu coincido con casi todas as críticas que se teñen feito a toda agora. Agora ben, creo que todas teñen unha importancia diferente, non? De todas elas, para min, hai unha que me parece especialmente grave, que é o que pasou cos comedores escolares, non? Porque coincido con Agustín que a obra de carretas, o que é a súa tramitación e todo o que ten que ver co trámite formal da mesma é un auténtico desastre, xa veremos en que acaba iso, pero, bueno, que unha obra acabe uns meses antes, uns meses despois, ten problemas, evidentemente, pero non é o mismo que cando estamos a falar da alimentación e do cuidado de nenos e de nenas, non? E nese sentido, pois, a xestión dos comedores escolares é que non se podía facer peor, directamente, que adrede sería imposible facelo peor e ter unha actuación como goberno tan absolutamente calamitosa, non? O resultado final, xa para forrarme todo o resto, o resultado final é que hoxe temos os comedores escolares xestionados pola mesma empresa que este Concello lle abriu un expediente, unha investigación e sancionou, voluntariamente sigue por decisión do Goberno de Compostela Aberta, voluntariamente, despois de abrirles un expediente, despois de ter movilizacións dos pais, das nais, dos sindicatos, a respecto do incumprimento en cousas tan graves como a alimentación dos nenos. Voluntariamente este Goberno acabou decidindo que seguira xestionando ese servicio a empresa Clece con precios máis caros dos que se viñan pagando. Ese é o resultado final. Polo medio, pois toda unha serie de desatinos que, mire, casi mellor é esquecelos, non? Por lo tanto, para min, un feito gravísimo dunha mala práctica e dunha falta, pois, de saber xestionar cuestións do día a día que son elementais. Outro tema que se comentou aquí do refuxio, o tema de Incolsa, eu podo entender, e volvo a dicir o mismo, non quero ser demagogo, non? Hai determinadas responsabilidades no ámbito das administracións públicas que son cargos de alta dirección e por iso teñen unha remuneración tamén moi superior a do resto dos traballadores e traballadoras, son de alta dirección que se entenden que son cargos de confianza, non? E, por tanto, un motivo para rachar esa relación contractual é a perda de confianza. E pode haber un goberno novo que legitimamente, oiga, pues, non ten confianza nun cargo de alta dirección e decide prescindir del. Eu ata aí non poño problemas. Onde poño problemas? Poño problemas cando non se cumple o que di ou cando vexo que non hai proxecto, non? Porque, claro, no caso do refuxio de animais, a propia concelleira díxonos que iba a traer un informe da viabilidade económica das consecuencias de todo isto, non? Porque acaban de falar os compañeros, a indemnización son máis de 40.000 euros, para que a xente que nos este vendo se faga unha idea. A aportación do Concello, o refuxio de animais, podes corrixirme, María, pero que é en torno a 150.000 euros, é dicir, esa indemnización é un tercio do que o Concello aporta ao refuxio de animais. Eu preguntei, dixe, mira, o Concello está disposto a poñer máis diñeiro este ano neste exercicio por refuxio de animais? Dixeronme, non. Digo, oiga, mire, e onde van salir eses 50.000 euros? Porque supoño que as nóminas os traballadores e traballadoras se seguirán pagando, supoño que a luz e a auga se seguirá pagando, se non queren que se corte. Que se vai a recortar ao final da alimentación, dos medicamentos dos animais? De onde se vai a recortar? Non? Seguimos esperando por ese plan de viabilidade, pero a propia concelleira, eu no seu día díxenlle nese padroado da fundación, oiga, vostede vai a tramitar a cesión desta persoa por falta de confianza e tal, discutible, despois podemos discutir diso. Ahora ben, trae aquí unhas bases de como se vai a sacar a concurso eso, non? Porque aparte se nos dixo que non só iba a ser esa praza, sino que se iba a desdobrar esa praza en dúas. Digo, mira, e o diñeiro novamente, de onde sale? Eu sigo agardando. O tempo pasa, sigo agardando. Despois, comentaban os compañeiros o tema pois das
do que son as concesións, das renovacións, das prórrogas e tal. Certamente, coincido, grave, pero que, mire, todavía me parece moito máis grave aquelas que directamente non se renovan. Eu levo dicindo meses, e volvo a dicir hoxe aquí en televisión e agardo que non haxa problemas maiores. Levo avisando meses. Mire, desde o día 15 de xuño que toma posesión o Goberno de Compostela Aberta, ten un documento do anterior Goberno, un cuadriño, que o anterior Goberno nos facilitou a todos os grupos, onde se decía todos os servicios que estaban externalizados do Concello, cando remataban e se eran prorrogables ou non eran prorrogables. Desde que chegou Compostela Aberta o Goberno, 15 de xuño do ano pasado, sabe que a mediados do mes de marzo remataba o concurso de xestión dos centros socioculturais de Santiago e que non se podía prorrogar porque xa estaba prorrogado. Eso sábeo desde hai 9 meses. Deixaron que vencera o contrato, nin licitaron un novo contrato, nin prorrogaron porque non se podía prorrogar, nin remunicipalizaron, ni nada. Pero, casualmente, hai unha empresa que sigue prestando ese servicio, eso sí, sin contrato. Sin contrato. E estamos falando dun concurso público de 1,5 millón de euros anuais. Anuais. E o tempo sigue. Suma, non? Entonces, bueno, creo que non é precisamente, non é que se xestione ben ou mal ou regular, é que se está xestionando, desde logo, incumprindo de xeito sistemático en casos como estes a propia lei de contratos do sector público. E remato. Claro, facían referencia os compañeros ao contrato de rebacheo de 400.000 euros. Claro, bueno, podemos discutir aquí xurídicamente o concepto de emerxencia e demais. Eu xa non vou entrar niso. A situación da cidade calamitosa nunca estivo tan mal Santiago a ese nivel. Hai rúas que parecen escenarios posbélicos directamente, e, por lo tanto, eu vou dar por bo esa tramitación de emerxencia, ainda que, bueno, xurídicamente está algo máis que collida con pinzas, porque eso está pensado, claro, para unha riada, para un incendio, para un terremoto. Claro, cando estás arranxando fochacas de rúas, que esas fochancas levan aí 8 anos, ou 5 ou 4, pois, bueno, habría que ver que di un tribunal, non? Pero vamos a dalo por bo. O que non dou por bo é que, mire, a empresa que facía o rebacheo, que tiña un contrato gañado un concurso público, non vamos a decir aquí ahora o nome, gañou aquel concurso cunha baixa do 20%. É dicir, de cada 1.000 euros o Concello aforraba 200. O último concurso que acaba de sacar con Compostela Aberta acaba de gañalo unha empresa cunha baixa do 32,5%. É dicir, de cada 1.000 euros o Concello aforra 325. Tachán o contrato que dan a dedo con que rebaixa se pacta, porque aí non hai concurrencia, non? Con un 10%. O sea, a mesma empresa que facía ese traballo cunha baixa do 10, cando lle adxudican 440.000 euros a dedo, que é moito maior co anterior concurso, casualmente a baixa é do 10%. Se eses 440.000 euros foran na última licitación, o Concello aforraría casi 100.000 euros con respecto ao resultado anterior. Casi 100.000 euros. Bueno, eso, en fin, non vou dicir eu o que é, pero, bueno, non pinta ben, non? Non sei se hai algo que apuntar despois desta intervención de Rubén antes de que María poida responder a todos estos asuntos. Queren apuntar algo a estas apreciacións de Rubén? No, engadiría unha cuestión que... Sí, non hai problema. E claro, eu podo entender o tema da seguridade, non? Porque certamente hai determinadas fochancas que son un auténtico perigo para peóns, para condutores e para todo o mundo, non? Ahora, o que me parece tamén impresentable, e eu xa yo trasladei ao concelleiro responsable, é que o Concello de Santiago leva moitísimo tempo, eso daba tamén para escribir unha novela, sin contrato de pintado, non? De pasos de peóns, das bandas laterais e tal. Que está pasando? Que para min, de verdad que é alucinante. Estáse rebacheando en zonas onde hai pasos de peóns e como non hai contrato de pintado, directamente desaparecen os pasos de peón. Vostede se vai á estación de autobuses e non hai paso de peóns para cruzar. Vostede pasa pola avenida de Lugo e hai pasos de peóns a metade, porque hai un carril onde se rebacheou e non se volve a pintar. Santa Marta, avenida de Lugo, moitísimas zonas da cidade, non? Bueno, eu, de verdade que me parece unha irresponsabilidade, bueno, tocar madeira, que non pase nada, pero habría que ver a responsabilidade incluso do Concello no caso de que houbera algún accidente en algún paso de peón que está sin pintar durante todo este tempo e que non se vai a pintar, polo menos parece ser no corto prazo, non? Máis caro a dedo e sin informes técnicos en todos e cada un das actuacións, en todos e cada un das fochancas e dos bacheos que fixo o Goberno, posto que o concelleiro dixo que tiñan informe técnico da Policía Local, pero non é así. Non existen informes técnicos en todos e a solución técnica, insisto, non é a millor, polo tanto, un mal gasto de 440.000 euros. Lamentablemente,
Eso é o final desta historia. Gustaríame engadir dúas cousas ao dito, non? O primeiro que, claro, chegamos a ese contrato de emerxencia, non? De tramitación por emerxencia de Carras Fochancas, fundamentalmente por unha cuestión, a absoluta falta de xestión, neste caso do Goberno de Compostela Aberta, neste tema e desgraciadamente nosotros tamén. É dicir, eu lle dou a razón unha cousa a Rubén, decía, é que non podo falar de si a xestión é boa ou é mala, tes toda a razón, é que non hai xestión. Por lo tanto, non se pode decir se é boa ou se é mala, non hai xestión. E por outra banda, o que se comentaba precisamente das cuestións de falta de informes e demais, é que, por exemplo, Ser Unión, que efectivamente é outra empresa que estivo desempeñando o servizo de comedores sen contrato e, por lo tanto, que hai que pagarlle por recoñecemento extrajudicial de crédito, cando se presentan as facturas, eu lembro agora as dúas últimas, decembro de 2015, xaneiro de 2016. O que acontece é que existe un reparo por parte da intervención. O reparo de intervención se pode levantar porque ese reparo se pode levantar grazas ás bases de execución do orzamento 2015, pero se teñe que cumprir. Entre elas se di que hai que explicar de onde sae o precio que se vai pagar. Agustín facía tamén un comentario ao respecto. Bueno, pois iso, precisamente, o informe dos técnicos está en branco. E a pesar de estar en branco e, polo tanto, con un incumprimento claro das bases de execución do orzamento, o alcalde levanta o reparo desa factura e se paga. Con claro incumprimento das bases de execución. Pois aclaramos unha cuestión, falaba agora Paco Reyes de Ser Unión, aclaramos Ser Unión, a empresa que leva o servizo de comedores escolares, antes mencionaba Rubén Clece, que é das escolas infantis. Que daría para falar das escolas infantis. Exactamente o mesmo, pero para escolas infantis. Pero certamente, antes cando me refería no caso dos comedores era o caso de... Pois agora sí, María, ten vostede o turno para respostar a todas estas críticas pola falta de xestión da que fala a oposición. Temos varias partes. Por un lado temos o tema fochancas, o tema mantemento da cidade, por outro lado temos outras xestións ordinarias en varios eidos, como son Incolsa, o Refuxio e os comedores escolares mesmo. Por onde comezamos? Pois son moitos temas, non? Pero comezamos polas fochancas. Fochancas, é sorprendente que se cuestione a urxencia o tapado de fochancas. É moi sorprendente, habería que consultar os veciños e veciñas de Santiago aos que se taparon a fochanca ao lado da súa casa se era urxente ou non, non? Habería que consultar se non era urxente tapar fochancas que eran un perigo para pois o acceso de tráfico, que podía provocar accidentes de tráfico, accidentes peonís, que podía provocar unha responsabilidade patrimonial para o Concello, non? Entón, poñer en cuestión a urxencia e necesidade de facer accións de mantemento na cidade, a verdade é que a min pareceme esa pois preocupante, non? Ponse en cuestión o procedimento, pois dando a entender os veciños de Santiago que moi ben estánse tapando as fochancas, pero algo está mal feito, non? Cando o procedimento é o procedimento habitual e legal que se pode facer nestes casos. Decía o voceiro do Partido Popular, non hai informes. Eu vin o expediente, que sei que ademais o Partido Popular tamén viu o expediente, e vin os informes por cada fochanca da policía local dicindo que esta fochanca que se actuara porque podía causar unha responsabilidade patrimonial ao Concello. Non en todos, non en todas. Fálase de que o procedimento non é adecuado. Quen non discute a urxencia, como o voceiro do Partido Socialista ou Rubén Cela, que creo que tamén fixo declaracións nese sentido, comentan que fixéramos un expediente de modificación de crédito o ano pasado, no 2015, para xerar crédito, non? Este é un tema mellor que son términos moi administrativos e moi burocráticos para que non se perda que non coñece un pouco a administración local. Fálase de que destináramos cartos no 2015, porque cando chegamos estaba todo esgotado, para o tapado de fochancas. E a realidade é que non era un problema de crédito, porque levamos un expediente de modificación a crédito pleno, o recordades, o levamos para pagar as facturas pendientes que deixou o Partido Popular de fraccionamentos de contrato, tapado de fochancas. Ora Paco Reyes me dirá, xa volves a antigua política a votar en cara, pero a verdade é que levamos un expediente de 600.000 euros en facturas que seguro que todos recordaredes, de facturas que parte delas é a de tapado de fochancas
do Partido Popular, o cal evidencia a hipocresía neste tema, porque eran facturas que tiñan cada unha delas un reparo de intervención porque se fixeran por menos de 3.000 euros cada unha do tapado de Fochancas ata chegar a case 600.000. Repartidas entre varias empresas, 100.000 euros, e a empresa que máis tivo 50.000 euros. É unha pequena diferenza. 100.000 fronte a 400.000, e a empresa que máis tivo menos de 50.000. Vostedes, democráticamente, 400.000 a unha empresa que pasaba por ali un 20% máis caro. A onde iba? Pero, en todo caso, insisto, 400.000 euros a dedo. A ver, imos deixar que remate María con esa exposición. Logo tamén Rubén quere apuntar algo. Fálase deso, de que era necesario facer un expediente de modificación de crédito. É curioso que comentedes isto aqueles, ademais, que tiñades responsabilidades como concelleiros antes, no anterior goberno, concelleiros da oposición, porque o contrato de mantemento rematou o 11 de marzo. Non sei que me está a recomendar, ainda que estaba esgotado o crédito, o contrato estaba en vigor outro 11 de marzo, non sei que me estades a recomendar, que fixéramos un incumplimento da legislación de contratos, este incumplimento realmente real de fraccionamento de contrato, porque o contrato rematou o 11 de marzo, o contrato que só tiña 150.000 euros para todo o mantemento da cidade, que é evidente que era insuficiente, e que estaban esgotados a nosa chegada, o 11 de marzo. Decía o alcalde, o exalcalde, que non sei, que os 400 e pico mil euros foron postos a dedo, o que di o procedimento de urxencia utilizado, e que se debe de emerxencia utilizado. Eu agradecería de verdade que me deixades falar sin interrupcións, que se lle debe adxudicar a empresa, a última empresa que tivo o contrato de mantemento. Nós non tiñamos ningún interés especial de adxudicarlo precisamente a empresa que adxudicara ao Partido Popular, non, como podedes entender, pero é o que nos dixeron os técnicos e o que pon na legislación contractual. Máis temas que foron saindo. Comedores. Eu antes de continuar cos temas, comedores, persoal directivo, de bando, de Incolsa, gustaríame facer unha reflexión, e a reflexión é se estes temas realmente son conflictivos, se a solución que Compostela Aberta foi conflictiva ou realmente houve un clima conflictivo interesado, non? O digo bando, Incolsa. É curioso que se acuse e que parezca conflictivo dos procedimentos e dos procesos abertos para seleccionar novo persoal directivo, como son os procesos de Incolsa e de Refuxo de Bando, e que precisamente se acuse por aqueles que entraron no Concello no seu momento como elefantes e empezaron a destituir persoal do Concello, pagando dobles salarios que despois tiveron que aceptar a través de sentencias judiciais, non? É moi curioso que se critiquen dous procesos abertos para seleccionar novo persoal directivo. É evidente que bueno, penso eu que aquí hai algo máis que conflitos pola xestión, non? Máis alá dos erros que, por suposto, hai, todos temos dereito a equivocarnos, dos erros que poda ter Compostela Aberta. Falamos tamén dos comedores escolares, critícase tamén a adxudicación de comedores escolares. Un proceso que, sin lugar a dúbidas, foi un proceso complicado, que case acabou como unha telenovela, que durou durante meses, pero que sí que é certo é que, sendo eu moi crítica co actual modelo, pensando e defendendo que hai que cambiar o modelo, este non é o modelo que eu personalmente defendo e creo que quero apostar por outro modelo, o que sí que é certo é que se xerou unha alarma innecesaria na cidade, porque chegaron a pensar algúns pais que os seus fillos iban a quedar sen comer nos comedores escolares, o cal é moi curioso, non, o cal é moi curioso porque isto nunca aconteceu, porque é moi curioso, porque nos comedores escolares, e vou contar unha anécdota, nos comedores escolares onde sí houve un problema, adiántome que me vai a dicir Paco, nos que si houve un problema, se atoparon residuos na comida que non eran os que tiña que haber na comida, foron comedores escolares que estaban proporcionados pola Xunta, e o curioso foi que chegaron a chegar pais ao Concello de Santiago facendo demandas e criticando
cousas que non eran dos comedores escolares do Concello de Santiago, non? Eran de outros comedores escolares onde sí que houve un problema e onde a Xunta, a dedo tamén, pois ao final tamén lle concedeu a mesma adjudicataria que ten agora mesmo o Concello de Compostela, non? Eu de verdade penso que non todo vale en política, que non se poden xerar conflitos de cousas que son en moitas ocasións pois de trámite, e que sobre todo pois que temos que navegar todos por conseguir un Santiago mellor, que por suposto ten moitos problemas heredados e que por suposto Compostela Aberta ten que asumilos e ten que buscar solucións, pero non todos estes problemas se xeraron nos últimos 10 meses. Vou a dar a palabra a Rubén, ademais o que ten isto da tele que o tempo pasa voando, xa estamos apurando os últimos minutiños, co cal vou pechar, despois de todo isto que acaba de aclarar María Rozas por parte do Goberno local, pecho co oposición para que respondan a esas cuestións. Rubén Cela estábame a pedir a palabra. Sí, dous comentarios. Bueno, primeiro, eu entendo que María ten que defender a acción de goberno, para eso está aquí, non? Ahora hai cousas que son indefendibles, non? E unha delas foi todo o que tivo que ver cos comedores escolares, porque de verdad, reitero, hai cousas que salen mal, hai veces que non todo sale ben, pero no caso dos comedores escolares é que non se puido facer peor. E decir que é unha polémica que pouco menos que se crea artificialmente por parte dos grupos da oposición, ou non sei por que conspiración judeo-masónica, eu creo que é insultar a inteligencia dos veciños e insultar directamente os pais e as nais dos nenos e nenas que van a eses comedores escolares, non? Mire, isto non é unha polémica que se cree por culpa de ninguén, isto se crea porque facedes mal uns pregos de contratación, punto e pelota, e non fai falta ser economista. Eu comentei no seu día, o propio concelleiro e incluso o alcalde, ti non podes pretender pedir nun concurso público que haxa unha empresa que dé moito máis do que se daba ata agora, en horas, en traballadores, en servicios, e dicir que a máis vai a cobrar bastante menos do que viña cobrando ata agora, porque esa cuadratura do círculo de momento non inventou ninguén. Entón, evidentemente, de xeito sistemático, quedaron valeiros eses concursos. E ao final, pois, adxudicachedes a dedo a quen quixechedes, que foi a mesma empresa que viña prestando o servicio, unha empresa que, como dixen antes, houbo que investigar e sancionar por malas prácticas, e eso decidichedes vos unilateralmente, e aparte pagando máis. Por lo tanto, defender eso, pois mira, sinceramente, creo que é indefendible. Segundo, bueno, eu creo que hai que fuxir da demagoxia, non? Entón, volvo un pouco de antes, que a situación da rede viaria de Santiago é absolutamente calamitosa, non o discute ninguén. Que é urxentísimo actuar sobre ela, non o discute ninguén. Agora, María, eu creo que ti coñeces a diferencia entre urxencia e emerxencia. Creo que a coñeces. Se non a coñeces, deberías, desde unha perspectiva de tramitación formal, non? Entón, un trámite de emerxencia, pois é unha cousa moi simple de entender. Quer dicir, se mañá hai un terremoto e se destrozan unhas rúas e hai que actuar, non vou a facer unha licitación de 3 meses para actuar. Se mañá empeza a arder todo o país, eu estaba na Xunta no ano 2006 cando empezou, tivemos que facer moito, por desgraza, moitísima tramitación de emerxencia, porque estaba ardendo o país polos 4 costados, non iba a sacar unha licitación de non sei que equipos para extinguir os incendios ou demais. Eso é unha tramitación de emerxencia, pero vamos a supor que isto realmente é unha tramitación de emerxencia, que eu creo que é unha tramitación urxente. Explícame unha cousa, María, como no ano 2015 ti decías que, claro, tramitaches modificativos de crédito, sí, en decembro, e exclusivamente para pagar cousas atrasadas. Indiscutible. Eu fagoche unha pregunta moi simple. Por que no ano 2015, cando chegades, e vos atopades unha partida xa executada de rebacheo, por que non facedes un modificativo de crédito? Que é moi fácil de explicar. Decías ti, isto a veces a xente se confunde porque é un pouco lioso. É lioso, pero é moi fácil de explicar. Mire, no ano 2015... Vamos abreviando, Rubén, que se nos van botar do plató. Mira, no ano 2015, cando chega a Compostela Aberta ao goberno, sabe que hai toda unha serie de cousas que non se van a executar. Polas razóns que sexa, non vou entrar. Que queda moito diñeiro sin gastar. Pois era tan fácil como dicir, vou coller 1 millón de euros ou 2 millóns de euros desto que non vou gastar e as vou a meter aquí nesta partida para rebachar e empezar a rebachar. Rubén, expliquei iso. Había un incumplimento do contrato porque había un contrato. Non se fixo. Que se puido facer. Que se puido facer. Non se pudo facer, fixo. Rubén. Bueno, hombre... Bueno, se queres explicoche como se fai. Creo que vos ter que deixar este asunto das pochancas para a próxima... En calquera caso, eu volvo o que decía noutra intervención. Eu non quero ser demagogo. É evidente que o estado calamitoso no que está Santiago non é responsabilidade exclusiva do goberno de Compostela Aberta. E máis, eu digo, ni siquiera do anterior goberno do Partido Popular. Vale? Agora ben,
pouco e discutible que nestes 9 meses de goberno de Compostela Aberta non se fixo o suficiente a respecto das actuacións máis urgentes que había que facer e o único que se fixo foi, en grande medida, agrandar o problema. Imolo deixar aí breves, por favor, porque temos que rematar. Un apunte Paco, outro Agustín. Mira, o primeiro hai que decir, Rubén, que sí que coñece Compostela Aberta a diferencia entre urxencia e emerxencia, e que tamén teñen en marcha un proceso de urxencia para o tema das fochancas, e ademais o de emerxencia. Mira, o tema precisamente destes 10 meses de falta de xestión de Compostela Aberta é un relatorio de contratos menores a dedo, de negociados en publicidade a dedo, e obviamente dun proceso de tramitación de emerxencia a dedo. Seguinte, clima de conflicto interesado. Mira, o tema de Incolsa. Eu lembro que cando vos plantexades o cese da xerente, eu digo, non vexo claro xurídicamente o soporte ese cese neste momento, pero respeto o dereito que ten o goberno para elixir os seus directivos. Polo tanto, voto a abstención, porque non estou de acordo co modelo, pero voto a abstención respetando o voso dereito. O Partido Popular decidiu votar en contra. Nos abstención. Eu tiven que escuitar o alcalde de Santiago de Compostela, o señor Noriega, saindo públicamente a decir pinza Partido Popular PSOE porque o Partido Socialista non permite cambiar a xerente, cando nós precisamente teñamos permitido con a nosa abstención que fixeron o cambio. Esa é unha das cuestións. E por último, falar de que nós fixemos un clima conflictivo interesado con respecto á seguridade dos comedores, cando durante 5 meses mantivechedes o servicio de comedores escolares dos nenos e das nenas desta cidade sen un contrato que lle dera mínima seguridade xurídica aos nenos, as nenas, os pais, as nais e mesmo os traballadores e traballadoras da empresa, a verdade é que botarnos tamén a culpa diso a mí xa pareceme un pouco colmo. Agustín, bueno, moi tamén. brevemente, creo que aquí o que está claro é que desde o día 24 de maio esta cidade ten un novo escenario, unha minoría que goberna, e hai unha serie de cuestións que son o reflexo do que está acontecendo. Non hai proxecto turístico para a cidade, cesada a xerente de Incolsa, pasaron 10 meses, non temos xerente. Non hai unha planificación do refuxio de animais, cesada a responsable do refuxio de animais, e temos un problema onde non tiñamos un problema. Non hai proxecto cultural, ninguno dos ámbitos da cultura da cidade, e temos agora un problema co director da banda, que por certo é un gran director. Non hai unha planificación do mantemento da cidade, non hai un contrato dos centros socioculturais, de prórroga en prórroga, non sabemos o que vai acontecer co transporte público, existe un desprezo absoluto á oposición, as decisións do pleno non son levadas a efecto por parte do goberno, e lamentablemente o goberno de Compostela Aberta, que sorprendentemente é un goberno en minoría, pois a verdade é que amosa o peor dun goberno que parece como si tivera a maioría absoluta. Ese é o día a día deste Concello, e creo que todos os cidadáns poden comprobar o deterioro desta cidade nestes 10 meses. Gustaríame decir o contrario, posto que vivo nesta cidade, pero a realidade, lamentablemente, é isa. É un goberno decepcionante, non solamente para os votantes dos que votaron aos partidos que agora estamos na oposición, sino tamén teño a certeza de que é un goberno decepcionante para os votantes de Compostela Aberta. Pois rematamos. María quería apuntar unha última cousa. Que sexa breve tamén, María, porque temos que rematar. Para rematar, para rematar. A ver, que se poña tres cuestións, que se poña en cuestión algo que é incuestionable, coñezo moi ben a diferencia entre procedimento de urxencia e de emerxencia, pero que se poña en cuestión que non é de emerxencia, o tapado de fochancas, cando non fai moito, saleu a sentencia do procedimento de emerxencia da Praza Rosa, que seguro que Paco Reyes recorda ben, que fora moi conflictivo naquel momento, e que agora, agora xa fai un tempo, pois completamente diferente, non ten que ver era de emerxencia, pero non para tapar fochancas, era de emerxencia, María, pero non para tapar fochancas, bueno, por favor, pois precisamente creo que era bastante máis conflictivo aquela categoría, creo que era bastante máis conflictiva aquela categoría. A ver, por favor, Paco, tivestes a tua oportunidade, Deixamos rematar a María, e logo quedannos moitos temas pendentes para o próximo debate. Imos comezar por este tema, xa o teñen vostedes claro. Que hai debate, non, a ver, a realidade é que o goberno actuou, comezou un proceso de tapado de fochancas, un proceso que vai a continuar no tempo, porque aquí mesmo se plasmou, hai un problema grave de fochancas na cidade, que non é un problema novo, porque estou segura que ningún veciño de Santiago está picando as rúas ahora mismo, é un problema que ven de tempo, non? E o goberno actuou
a min pareceme que se están a poñer en cuestión cousas que son incuestionables, non? Creo que é necesario pois, un pouco de coherencia, de memoria, tamén política, nada máis. Pois aí o deixamos, está claro, como dicía María, que aquí hai debate, así que seguiremos falando destes asuntos durante toda a semana que ven nos distintos preguntoiros, nas distintas entrevistas con cada un de vostedes, con cada representante de cada grupo político, e tamén volveremos falar xa na seguinte semana, despois desas entrevistas, aquí no debate sobre a actualidade municipal. Agradecerlle aos 4 que estiveran aquí connosco e vémonos na próxima, polo tanto. Graciñas. Gracias a vos, E a vostedes, graciñas por atendernos. Vémonos mañá.